Ímosvos presentar a palabra bichicoma. Esta é unha palabra de dudosa orixe, usada sobre todo na franxa costeira de Galicia, aínda que está extendida por todo o territorio galego. Hai quen di que procede da zona sudamericana das marxes do río da Prata, na Arxentina e en Uruguai, e úsase para referirse a unha persoa que busca nos contenedores do lixo e que procede de bicho e comer, ou sexa, que come bichos. Pero a opinión máis espallada con respecto á orixe desta curiosa palabra é que procede do inglés beach, praia, e com, peitear. De aí, bichicoma sería o que peitea a praia, ou busca pola praia despois dun temporal para ver o que bota ao mar, sobre todo madeira nas nosas costas. Esta costume, que aínda non desapareceu de todo, é posible vela nas zonas costeiras, onde os temporais depositan todo aquilo que lle cae aos barcos cando atravesan zonas de tormentas. Pero curiosamente esta palabra, bichicoma, perdeu o seu significado orixinal e derivou, con certa lóxica, en referirse a unha persoa ruín, tacaña, aproveitada, innobre e desleal.